Sempre serán poucos os recoñecementos para aqueles que teñen dedicado boa parte do seu quefacer profesional a acrecentar a autoestima dos galegos e galegas, poñendo en valor a nosa lingua en todos os usos sociais. Esta é a premisa fundamental da Fundación Lois Peñanovo. Persoas que, afastadas dos tradicionais ámbitos nos que a defensa da identidade semella ser a literatura, dedican a súa imaginación e capacidade de influencia para chegar con este discurso onde está a franxa social máis ampla que compre regaleguizar. Son os autores do novo relato da normalización lingüística. Hai 35 anos aprobábase a Lei de Normalización Lingüística de Galicia que tiña como obxectivo normalizar a situación legal do noso idioma, tanto no xurídico como no seu uso. A lingua é a maior e máis orixinal creación colectiva dos galegos e galegas. É a verdadeira forza espiritual que lle dá unidade interna á nosa comunidade, di a súa introdución. Ese é o fundamento da nosa fundación. Poñer en valor as persoas, institucións ou colectivos que co seu traballo e coherencia persoal e profesional normalizan e dignifican a nosa lingua nos distintos espazos de usa na sociedade. Abrindo-me a queixada ata que afendo e digo Saladro como a un can Como a Camil crudel mamá Como a Camil no mármore Como Walt Whitman, Walter Benjamin E Bouda e Catí. Púsolle notas musicais o acto o Grupo Sardín Desordenado, que conseguiu que o auditorio prestara atención a cada unha das súas interpretacións. E a tua anemia circulando en sentido inverso polas arterias mamar da tua médula asombrar o mundo cando che baixa compasión nas caries os peitos caídos co cansado. Eu podería lamberche as cicatrices das mans ata que deran luz e curarche as hernias discais cun só verso. O presidente da Fundación, don Xosé González Martínez, deu a benvida ao público que acompañou os premiados e louvou o traballo feito. Este ano cúmprese o 125 aniversario do nacemento de Peñanovo, unha personalidade relevante do primeiro terzo do pasado século XX, inxustamente tratado pola historia, e por que non dicilo, por aqueles que preferiron agochar a súa inmensa obra e magisterio político. Peñanovo é unha das figuras señeiras da Fundación das Irmandades da Fala, en 1918. Coa súa fundación, dábase por superada a fase anterior a do resurdimento literario e iniciábase outro tempo cunha visión estratégica acorde cos tempos que corrían en Galicia e no mundo. Os homes e mulleres das Irmandades da Fala sabían que a reconstrucción de Galicia había que facela con outras premisas e, sobre todo, con transversalidade social. O problema de hoxe e de antes, dicía Peñanovo, está en termos medo a manifestarmos íntegramente galegos. Galegos na lingua, galegos na arte, galegos na política, galego en todas as afirmacións da nosa vida individual e colectiva. En definitiva, medo a sermos moi galegos. Ese medo non é máis que un resto de servidume histórica, decía Peñanovo. Un xurado formado por cualificadas personalidades foi o encargado de outorgar os premios nesta 24ª edición. A súa secretaria, dona Verónica Martínez Barbero, presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, deu lectura á acta. Doña Sandra Piñeiro Vilas, magistrada premiada da edición anterior, que actuou como presidenta. Dona Verónica Martínez Barbero, presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais. Don Carlos Amoedo Souto, catedrático de Dereito Administrativo da UDC. Dona María Dolores Luz Peláez Rivero, arquitecta, que actuaron como vogais, e dona Carmen Pérez Vaquero, secretaria da Fundación Lois Peña, como secretaria do xurado. Logo de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordan conceder os premios desta edición a
dona María Xosé Queizán Vila, don Manuel González González, don Xesús Costas Abreu. A profesora da Universidade de Vigo, dona Camiño Noia Campos, fixo a louva de dona María Xosé Queizán Vilas, facendo fincapé na poliédrica figura desta intelectual que abranse a literatura, o ensaio e o activismo feminista. Herdeira dunha tradición que mestura galeguismo, feminismo e progresismo, María Xosé Queizán é unha das representantes vivas da sociedade do noso tempo. Desde moi cedo, a conciencia da injustiza social, da subalternidade das mulleres na sociedade patriarcal e da represión que sufrían a lingua e a cultura do seu país foron para ela os motores que puxeron en marcha o seu traballo. Sabemos do seu esforzo reiterado en defensa da identidade galega, na loita polos dereitos e as liberdades das persoas, das mulleres en especial, pola consolidación do sistema democrático e de autogoberno, pola defensa da lingua e da súa aposta firme e decidida por unha sociedade laica rexida polos principios da razón e da xustiza, contraria a calquera superstición ou imposición. De don Manuel González González fixo un pormenorizado relatorio dos seus méritos o tamén profesor e investigador don Xesús Ferro Ruibal. Cando en 1974 se licencia Manuel González de Mazaricos, Francisco Fernández Rei de Cambados, que anda por aí, e Rosario Álvarez de Pontevedra, a quen non vexo, pero que en espírito desde logo está, o director Constantino non lles deixa facer a tesiña sobre o galego da súa terra, senón que os manda a Manolo de Mazaricos a recoller a fala do Incio, a Paco de Cambados a recollela de Cariño e a Charo de Pontevedra a recollela de Ramirás en Ourense. O plan xa está artellado. Manuel González foi un dos primeiros filólogos galegos do equipo de Constantino García e sempre o seguiu sendo, ata o punto de sustituílo na dirección do Centro Ramón Piñeiro cando Constantino, que era asturiano, tamén, que puxera en marcha Constantino, que era asturiano, sendo catedrático emérito, sustituíno cando se retirou. No Instituto da Lingua Galega e despois no Centro Ramón Piñeiro, a filoloxía converteuse, como a medicina e moitas outras ciencias, en traballo de equipos interdisciplinarios sempre cunha proxección informática. Deste detalle e do seu traballo constante ven a carreira de Manuel González González que hoxe a cada nivel de excelencia. O magistrado don Francisco de Cominges Castro debullou as cualidades intelectuais do asesor xurídico do Concello de Vigo, don Xesús Costas Abreu. Don Xesús, letrado da Asesoría Xurídica do Concello de Vigo, é un profesional do dereito sobresaínte, no que se funden varias virtudes cardinais. En primeiro lugar, a súa vocación, compromiso e arduo traballo na defensa e promoción do galego no eido do dereito público, a todos os niveis, con moi bons resultados. En segundo lugar, a súa excelencia como letrado, nas trincheiras do dereito administrativo, tanto no que se refire á súa capacidade de análise xurídica como na súa peculiar oratoria forense en xulgados e tribunais, empregando unha linguaxe galega conceptual, sintética, moi intelixente, na que se misturan dun xeito admirable a dialéctica do confrontamento procesual co razoamento brillante e a ironía. Pero por enriba de todo, o ingrediente que fusiona estas dúas virtudes convertendo nun persoaxe excepcional é a súa honestidade e humildade. É un home bo, comprometido e coherente con esa vocación na defensa do galego e da administración pública local. De xeito desinteresado, sen afán de protagonismo, con valentía, confrontándose sen reparo aos do lado escuro, sempre que sexa necesario, pese aos problemas que iso lle conleva.
Don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, remachou a importancia que teñen para a lingua galega os premios Peñanovo e o labor realizado polos premiados, os que se referiu con gratitude e admiración por seren os construtores da identidade galega. Os premiados que hoxe, coa brevidade que vai caracterizar a miña intervención, hoxe se convirten, xa o eran, pero en referentes que levan unha insignia. Mire, estaba lembrando eu agora que era Winston Churchill que decía que os recoñecementos ni se piden, ni se rechazan, ni se exiden. Eu estou seguro que eles ni o pediron, e evidentemente non o rechazaron por estar aquí, pero sí é conveniente que o exiban porque son 3 modelos de conduta que no conxunto da nosa poboación son moi necesarios. Manolo González, un filólogo dedicado da súa máis primeira xuventude a fixar un idioma que non estaba, un traballador incansable que a mí me toca ter como coordinador do Centro Ramón Piñeiro, unha persoa seria, contundente nas súas conclusións e cunha vocación e un espírito de traballo inconmensurable, tal como dicía hoxe aquí o seu fillo, que tamén é un importante activista cultural na proxección da nosa lingua galega no galego extremeiro do Bierzo, e tamén é importante dicilo. A María Xosé Queizán, activista cultural, símbolo inmorrente desta terra no que se refire ao feminismo e á creación literaria do ensaio e da, en realidade, unha referencia para todas as mulleres que seguiron e que todavía siguen o seu exemplo. E Suso Costas, que don Xesús Costas Abreu, Suso Costas, como coñecemos todo o mundo, que foi dende o primeiro momento, desde que lles toca falar, pois un dos primeiros letrados e xuristas que nos ensinaron e que nos puxeron como referencia importante de ter unha lingua precisa, unha lingua xurídicamente segura para poder proxectar a todos os que nos tocaba naquele momento empezar a tocar a traballar na administración pública. E todo iso fai que compoñamos entre todos e entre todas, con un ano máis, cos premios Lois Peñanovo, pois un estado da cuestión que fai que a nosa lingua, como quedou demostrado xa aquí, pois non ten un futuro que non vai ser un camiño de rosas, pero si ten un futuro que temos que construir entre todos e todas para facela, para ensinala, para que sexa a lingua do Parlamento, dos medios de comunicación, da internet, do punto gal, a lingua tamén que proxezamos cara ao exterior en lugares tan distantes como Rumanía, onde agora se atopa Manolo González. Todo iso temos que facer co traballo de todos e de todas, observando ese pasado resplandecente do que xa podemos presumir, e que este entorno que hoxe nos rodea é boa mostra del tamén en canto ao patrimonio cultural e patrimonio arquitectónico, e que sirva de exemplo para dicir que esa lingua nosa forte que temos que cuidar ten, como eu digo a veces, pois unha delicada saúde de ferro. Pero esa lingua que hoxe temos que transmitir ás nosas xeracións máis novas para que, tendo a competencia máis alta da nosa historia, fomenten o seu uso e a falen cada vez máis. A presidenta da Deputación Provincial de Pontevedra, dona Carmela Silva Rego, louvou os premiados polo traballo e defensa da nosa identidade e a Fundación Peñanovo polo labor que ven realizando desde hai 24 anos. Bueno, eu quería mostrar a miña profunda ledicia por este acto, que é un acto que fala do que todas e todos nós somos. Nós somos lingua. Sin lingua non hai Galicia, sin lingua non hai pensamento, sin lingua se perde o extraordinario rastro histórico desta grande terra na que nacimos e na que vivimos. Estamos aquí neste patio de armas do Castelo de Soutomaior. Foi construído por primeira vez a fortaleza no século XII, e aquí, neste patio de armas, neste castelo, pasou unha parte importantísima da nosa historia, da historia da provincia de Pontevedra, da historia de Galicia. Aquí, certamente, viviron persoeiros que deixaron a súa herdanza para que hoxe todas e todos nós sexamos o que somos. Somos un pobo grande, de grandes homes e de grandes mulleres que se expresan nunha lingua que fai que teñan un pensamento, o seu pensamento. Aquí tamén, naquela balconada das damas, pensaba, escribía
falaba e loitaba unha grande muller, María Viñals, hoxe a Deputación de Pontevedra ten recuperado o seu nome, a súa historia, e sacada o silencio a esa grande muller con unha escola de igualdade que leva o seu nome, María Viñals. María Viñals era unha muller que amaba profundamente a esta provincia, que amaba profundamente a Galicia, que viaxou por todo o mundo, pero que nunca perdeu as súas raíces e que decía que non atopara en ningún lugar do mundo nada que se lle poidera comparar a Galicia. Neste espacio, neste castelo, a lingua, a cultura, a historia, a nosa trayectoria vital ten unha fortísima pegada. Por eso, Carme, ten que ser aquí donde se entreguen estes premios e aquí se seguirán entregando durante moitos anos.